Estamos chegando ao final falando de mulleres bravas, non? Que importantes son as mulleres bravas de toda a vida. Non sei, a min contáronme un caso, por exemplo, dunha rapaza, Leonor. Contáronme discoteca de Baio, ano 77, Leonor ali tomándolle un cobata, non? Peiteada tipo Farrah Fawcett Majors, ali veña tubos para que lle quedara ben, escoitando Rivers of Babylon, vai de Rivers of Babylon, en fin, o típico daquela época. Leonor así, co seu pantalón de cadros, cun dobradiño nos baixos, non? E nesto aparece un campeón ali, un tal Tony Maneiro, digamos, un tipo, non? O loiro de Starkey Hatch, pero en moreno, non? Entra ali el, saca o peite, paquete de ducados aquí, as chaves dos 5.200 na man, non? Axéjase a ela e dille... Que? Ela dille, que? El saca o paquete de ducados, prende un, veña a facerlle os, non? Ela así, e nesto que mira co pantalón no baixo, ten un cachiño e bota a cinza no pantalón. A conversa foi tipo, Leonor dille, que o meu pantalón non é un cinceiro. El dixolle, es que yo me lavo las manos, que soy de Madrid. Arremanjoulle unha que o deixou teso, el quedou ali medio averiado, ao final dixolle a ela que... Me quedou la cara moi roja. Non, tela un pouco hinchada, dame un ducado aí. Non é unha brava, sabes? As bravas están en todas partes, afortunadamente, porque sempre hai aquel que ve a 4 mulleres xuntas e entra de campeón dicindolle, hola, estáis solas? Dille, no, somos un congreso de lesbianas e vas llevar unas hostias que vas flipar, mamón, entiendes? A onde vas? As bravas son bravas de toda a vida, son unhas osas nais, somos nós. Por que as bravas do país disfrutan tanto en Luar? Porque van contentas, van en manadas, deixano en la casa. Xa lle din, se non queres vir non veñas, xa? Que xa imos nós en excursión e van todas ali contentísimas, ali dicindo unhas a outras, ai, niñas, vamos pa delante, que hoy sale Lolita, no? E están ali, co babeiro dos domingos, Luar non o debían quitar no Bran, porque é un sitio maravilloso, hai quen di que non saben máis que momias, tamén no Museo Británico e son de balde. Aquí ven Juanita Reina, desembalsaman e ven que actúa, Chega Juanito Valderrama, pobriño, metieron no microondas e ala, Viña Camilo VI, viña o negro de Bonián non comprou casa ali en Touro, Pois por eso, entendes, para cantar Rivers of Babylon, non? As bravas existiron, existen e existirán. Grazas ás nosas nais aprendimos a ralear. Sabemos ralear mal, porque non vas aí ao de Zara a decir, xa será 1995, non che presta, entendes? As nosas nais, sí, cando a miña nai se enfrontaba á mítica Lolecha, que estaba ali mallando no peixe, levo xarda, levo rebaliza, levo a meixa babosa. E entraba a miña nai, hai que entrar forte, non? A miña nai entraba e dicíalle, oiches, Lolecha, canto me das por quitarche esa merda de diante? Porque hai que entrar forte. Para ralear hai que entrar así. Así merquedes un deportivo... Vos entradelle ali a tenda e dicirlle o Gichoes, canto me das por quitarche esa merda de Deportivo do Escaparate? Entendes que che fagan unha rebaixa? As bravas son así, foron e serán. Son fillas de outras bravas, son netas de outras bravas. Contábame un vello un día, un vello que tiña unha cicatriz na fronte tremenda. E eu falando con ele dicíalle, que foi, jefe, un golpe de mar? E díxome, que golpe de mar? Un golpe de zoca. Resulta que, nada, andando as mozas, viña unha que lle prestaba, que viña desde fora, levaban as zocas postas e as zapatillas na man. Deixou as zocas nunha silveira, foi á festa, el fixolle as beiras, a volta seguiuna para roubarlle un bico. Cando lle foi roubar un bico, ela cazou a zoca e bimba, deixoulle aquela marca e eu dixenlle, roubaches o bico? E dixenme, casei con ela. Bo, é que, eu que sei, a mí gustame así, e a máis, no fondo, sonche cariñosas. Así que con ese cariño, con ese agarimo, con esa admiración e ese respeto, deixámolo por hoxe. Mulleres bravas, somos unha potencia. Polo de hoxe, nunca máis. Grazas pola vosa atención, ata a semana que ven. Vamos que nos vamos. Esas batucos míticas.